Hoxe temos en primeira persoa a Marco Carballal, candidato do PP á alcaldía de Monte de Ramo. Que tal, Marco? Benvido a esta entrevista. Hola, boas, gracias por invitarme. Preguntaríaste se estás nervioso, pero vin que xa non é a túa primeira incursión no mundo das cámaras e demais. Non é o primeiro momento, pero bueno, nervioso xa son de por sí, pero bueno, estou bastante tranquilo. Lévanse ben como levas o tema da xestión dos nervios en campaña? Bueno, vámonos tranquilizando e moitas veces é máis centrado no esforzo que nos nervios. Os nervios quítanse con traballo. E preguntábache o da incursión no mundo das cámaras porque neste entroido fixeches famoso Monte de Ramo porque levaches alí a Televisión de Galicia, non? Si, veo Malicia Noticias por, bueno, uns mecos que facemos todos os anos. O que se intenta con iso é darlle visualización a Monte de Ramo, que sea un concello que se conozca na provincia de Ourense en toda Galicia. E notachedes incremento de visitantes ou algo despois da aparición na televisión? A ver, incremento de visitantes así a primeira hora non, pero todo o que se faga por Monte de Ramo axuda, é o que temos que intentar, que Monte de Ramo vai arriba. E que tal levas o feito de ser o candidato máis xoven do Partido Popular na provincia de Ourense? Pois levo con ilusión porque penso que tanto maiores como persoas novas sirven para a política. Temos que contar con todas as ideas e o máis importante de todo é querer ao concello polo que vas. E iso eu quero moito e Monte de Ramo é unha das miñas paixóns de vida. E que é o que máis che gusta de Monte de Ramo? Pois o que máis me gusta, por me gustarme todo, pero principalmente desde que estamos na Ribeira Sacra e somos a cuna da Ribeira Sacra, temos un mosteiro onde apareceu o documento fundacional e onde apareceu a palabra por primeira vez Ribeira Sacra, e despois tamén me gusta desde eso hasta a súa comida que sale de comer a terneira que temos dos nosos gandeiros. E desde eso, desde gastronomía hasta a cultura, hasta os paisaxes naturais que temos como o Videoeiral. Tedes todo ali. Temos todo eso, hasta de comida boa hasta monumentos e paisaxes. Hai onde elexir. Sí. E que é o que máis botas en falta en Monte de Ramo actualmente? Pois o que boto máis en falta é moitas veces que consigamos unirnos e seguir un mesmo camiño todos, no sentido de o importante é Monte de Ramo, non é unhas ideas ou outras, o importante é que Monte de Ramo crezca. E despois tamén as oportunidades á xente que queira emprender en Monte de Ramo, para que aquel todo que chegue e teña un proxecto se lle anime e se lle dea para arriba. E para coñecerte un pouco máis en primeira persoa, gustaríame saber, seguro que a nosa audiencia tamén gustaría saber, a que che gusta dedicar o tempo libre cando non estás nos fregaos da política? Pois o meu tempo libre eu dedico yo ao deporte, que é o meu mundo laboral, pero tamén é a outra paixón que teño. E dedícome ao deporte, a salir a correr, a visitar sitios, utilizando o deporte, ir a carreiras populares e esas todos os temas. E segundo teño entendido, traballas nunha residencia de maiores, non? Sí, traballo nunha residencia de maiores, levo 4 anos xa traballando esa residencia de maiores, de animador. E nada, ese é o máis importante que vin eu ca política, porque non só eu porque sea mozo vou tirar por a xente nova, pero tamén teño que tirar por a xente maior, porque ao fin e ao cabo Monte de Ramo a maioría da población é maior e temos que tirar por todos os lados, non só por unhas edades, que moitas veces o ser tan novo confúndente con que só vas querer facer cousas para a xente nova. Non, eu quero luchar por a xente maior do pobo. En que crees que te serviu ou que te vai servir esa experiencia do trato cas persoas maiores a hora de facer política? Pois en servirme en que cada día que vas onde eles aprendes un pouco. E aprendes tanto do concello como diles, porque eles contanche e sabes experiencias que che sirven para o futuro, e máis para o futuro que se me aveciña. E se che pregunto se eres máis de libros ou de películas, que me responderías? Pois a verdade son máis de libros. A verdade é que, séndoche sincero,
nin libros nin películas, porque son moi de cando teño tempo libre, vida por aí fora e tal, pero si teño que escoller libros, porque películas non suelo ver, sabes, leo moitos libros e máis dedicados ao meu oficio, ao mundo deportivo e tamén agora metimo un pouquiño desde que empecé nesto ao mundo da política, pero si teria que escoller un dos dous libros. E algún libro que poderías recomendar? Algún libro que te podía recomendar? Pois mira, vai ser moi, bueno, gracioso por dicilo así, pero recomendaría Memorias dun neno labrego, porque representa un pouco como foi a miña vida nun pueblo desde pequeno. É un libro da miña infancia que me marcou. É un libro moi importante na historia literaria de Galicia. Por eso. E no deporte, comentabas que gustaches a ir, bueno, por profesión e por afición tamén. Cal é o teu roteiro favorito? Me imagino que practicas ali en Monte de Ramo, non? Sí, practico en Monte de Ramo, normalmente fago 9 kilómetros ou 10, depende do tempo. Ahora, cando traballas máis, estar máis cansado non sales tanto, pero si doulle unha volta ali, hasta paso por o cruceiro de Marrubio, que é un dos únicos que ten tellado de Galicia, só hai dous, bueno, que conserva a policromía, doulle a volta completa e volvo hasta Monte de Ramo. Eres dos que levas música mentras practicas deporte ou non? Non, vou escoitando, porque Monte de Ramo que se escoite a naturaleza e os páxaros e ese silencio que temos tamén, non necesito música para motivarme para correr. E se tiveses que escoller algunha canción ou estilo que máis che gusta, cal sería? O estilo que máis me gusta, vale, aí tocas un tema para min eso, porque non son moito de música, básome na música, levo o meu oficio outra vez, o deportivo, o sea, música que me sirva para dar clases deportivas, electrónica, bueno, do momento porque a xente xa pide nas propias clases, pero se tuvera que escoller unha canción ou así, podía escoller unha canción que sempre me marcou moito, foi Xuntos máis fortes de Juan Pardo, que é un outro estilo diferente, pero marcoume sempre porque, bueno, ben relacionado tamén ca política do noso pueblo. É moi curioso, non se, a veces os estereotipos ou os presuizos non se espera que a un mozo tan xoven gustalle Juan Pardo. Sí, pasa moito que a mí moitas veces dicen me pareces un vello, pero eu son como son e loito por ser así. Non hai estereotipos, cada un é como é, e ao final os clásicos nunca morren, son imperecedeiros. Se tiveses que definirte en poucas palabras, que palabras escollerías? Pois escollería ser traballador, responsable, e penso que con esas dúas chegaría, porque traballador e responsable son as palabras que eu quero levar tanto na miña campaña como se me escollen como alcalde de Monte de Ramo, porque o que se necesita é unha persoa que traballe e que sea responsable. Despois, outra maior sería a ilusión que teño por isto, pero quédome con traballador e responsable. Dúas palabras moi ben escollidas, polo que vexo. Aquí, neste programa, temos como unha especie de aposta sobre en cantos concellos vai gobernar o Partido Popular a partir do 28 de maio. Actualmente goberna en 153, incluído Monte de Ramo, dos 313 concellos galegos. Así que convidámoste a que participes nesta aposta e fagas a túa particular predición apuntando o número de concellos azuis o 28 de maio. Non é ciencia exacta, Non, xo sei. Aí va. Meto no... Si, mete no sobre e despois deposito o voto. Vale, deposito no... Aí va. A conservar Monte de Ramo, supoño. Sí. Un momento, así. Perfecto. Pois moitas gracias, Marco, por acompañarnos e moita sorte na campaña. Gracias a vos por invitarme e lucharemos por eso. Moi ben. E nos despedímonos ata o próximo programa.